Moi boa tarde, moitísimas grazas por achegarvos hoxe ata aquí, que para nós este era un convite desos de excepción, que non sempre temos alguén con unha memoria prodixiosa e que de algún xeito sempre decimos que hai un pouco esa memoria do galeguismo histórico. Vimos nesta fin de semana, o día 17 e 18 de novembro, cumpríronse 100 anos do que foi a primeira Asamblea Nacionalista, as Irmandades da Fala, que se crearan aquí na Coruña no ano 1916, levaban tempo coa idea de facer unha asamblea, de unirse as distintas Irmandades da Fala que había para facer esa asamblea necesaria. E entón, finalmente, da forma adiando, algunhas cuestións que lles foron pasando polo medio, e finalmente, 17 e 18 de novembro, en Lugo, no ano 1918, de que fai agora exactamente 100 anos, celebrase o que se denominou así, Primeira Asamblea Nacionalista, e da que logo as Irmandades da Fala sacan este manifesto, este acordo final, que ven a ser casi un programa de goberno ata a chegada do Partido Galeguista, que nace no 1915. Este manifesto é verdadeiramente un documento, como vos digo, como un programa político que trae cuestións que son de un avance desde o punto de vista ideolóxico que é difícil de entender. Fixadevos, logo dun preámbulo e unha cuestión que eles chaman constituintes, donde din autonomía integral para Galicia. O seguinte punto é os problemas políticos e o primeiro que di en 1918, igualdade de direitos para a muller. Entón, pensade que, por exemplo, a República Española habría que esperar hasta 1931 para que falase deso, de igualdade de dereitos entre homens e mulleres. E entre os asinantes dese manifesto hai 20 ou 30 nomes, está Bernardino. Por iso, traeros aquí a Elvira Varela Bau era imprescindible. Nos pensamos un pequeno ciclo que o faremos con esta conversa con ela, a memoria dun século e a memoria do galeguismo, e logo faremos outra máis con un historiador que vai a ser o Xío Breogán, e a faremos o mércores da semana que ven, non este mércores, o mércores día 28, se non me equivoco, tamén ás 7:30 da tarde. Esa idea de lembrar o que significou nese momento para algo que nos parecía fundamental e polo que queríamos ter hoxe aquí a Elvira, do que foron de rompedores, de anovadores, con cuestións e defensas do dereito da muller, falan aí, logo poderlo levar así grande, poderlo levar o fixo Vía Galega, que fixo un acto onte, sabedes que é unha plataforma en defensa dos dereitos nacionais de Galicia, a que Alexandre Bóveda pertence. E entón, existe este manuscrito, que é propiedade da Fundación Galiza Sempre e que está depositado no Museo do Pobo Galego, e entón fixeron unha edición facsímil do manuscrito que recolle con algún, sabedes, con algunha tachadura o que foi finalmente o manifesto. Entón, da forma que queirades, e nos fixemos tamén un pequeno folleto onde contamos unha cuestión que para nós é importante, e aqueles que queirades seguir profundizando, temos moitas máis referencias na página web, de como foi recollida na prensa do momento, porque se lle deu moita importancia a esa primeira asamblea. E foi recollida en todos os xornais de todo o Estado, non sempre positivo, é dicir, hai xornais daqui da cidade da Coruña que din, ademais, ata ese momento, mentras eles non falaron, din no preámbulo, din, desde hoxe para sempre chamámonos nacionalistas galegos, porque a verba regionalismo non indica todo o que queremos. Bueno, entón, eso levantou xarpudidos. Elvira, un placer terte aquí, como sempre. Elvira ten unha memoria prodixiosa, naceu no ano 1926, tivo unha vida tamén moi intensa, sin embargo, ela sempre di, o importante de min é por ser filla de quen son. Ela podría contar moito da súa vida, pero é verdade. Son as intítulos. Falemos deso, empecemos por eso. Por que eres así? Pois mira, cando
cando era neno, tiña 10 anos cando a guerra. Sí, sí. Era cando se ingresaba no instituto, aos 10 anos. Pero como pasou o que pasou, pois meu pai tiña un amigo que era amigo da infancia, que era catedrático de literatura, era Pérez Barreiro, no instituto. E falaba, que pena, unha lástima que esta niña na igrexa que está perdiendo, que tal, e que cual. E de repente dille, meu pai, bueno, porque nós agora non temos traballo, estamos tal, o sea, estamos agardando a ver que é o que pasa, porque non sabemos. Estamos comendo uns aforreños que teñemos aí. E dice, pero como? Dice, digo, seguimos a matrícula gratuita. O sea, non hai sin problema. O sea, eu lle traballo, eu movo todo o que hai que mover, e de repente quedou así un pouco pensando e dixo, lo peor es por Elvira. Que a miña nai estuve na cárcel, estaba represaliada, e entón tiñes que, cando pedías os papeles, tiñes que dar adhesión al régimen. E lo vamos por Elvira, e pero habíamos de manera que no figure. ¿Qué? Y no te escribo porque yo no mando a mis hijos a ningún sitio donde tengan que llegar. Y se acabó. Y a partir de ahí, pues nunca no hice bachillerato, no fui a la universidad, no hice nada, pero claro, eu tiña a universidad en la casa. Eso foi o bo. Pero a cousa foi así que eu saía sin título, desde cando me casei. Por lo tanto, non fixen nada de falange que había que facer, como se chama, o servicio social, claro, non fixen nada. E resulta que cando fun a sacar o pasaporte para ir de viaxe de noivos, pois non me daban o pasaporte, porque teña que presentar o certificado ese da falange, de efectos aí. E daquela, como non pude hacer, eu non sei que dixen, e entón me fixeron firmar un acordo de que me daban o pasaporte, me daban tal e cual, pero tenía que facer o servicio social á volta. Pero resulta que a volta, como me casei con un americano, dixen, pois que vayan a pedirle contas ao goberno americano. E agora están... E aquí nada, non pasa nada. Pero quero dicirte que é eso, que non tuve os títulos porque non os pueden conseguir por eso, porque me poñeron de eso. Inda que ti fuches maestra, Ya, claro, tocoume, porque miña nai, cando lle quitaron o sanatorio, pues nada, a ela non lle dieron ni nada, a botaron sin nada, o sea, ella tamén, a miña nai tamén, lle decían xente do movimiento, non? Conocía xente de todas as clases. E lle decía, mira, solicita, pide, tal, que nosotros te apoyamos. Nosotros quedamos por ti, tal y cual. Dices, ¿cómo voy yo a pedir que me perdonen? Os que fixeron o mal foron do meu. E así pasou. E así quedou. Mira, teu pai estudia, que o que estudia? Vai a Bilbao, contanos un pouco. Meu pai era, bueno, primeiro, foi o capitán máis novo de España. Tiña 17 anos. Capitán da Marina. De Marina Mercante. E piloto cando tiña 15. Que un día, desos que ves o xornal, sabes, que ven a veces, fai 50 anos, fai 100 anos, fai tal. Pero que vexo ali, foron felicitados mis abuelos por que sacou o título de piloto de la Marina Mercante. Digo, mira, que bien, que non sei onde... Eso, que tiña 15 anos. Eso pode ser despois o meu tío, que tiña esa idade. A los 15 anos era piloto e a los 17 capitán. E da súa promoción foi o capitán máis novo de España. Eu teño aí na casa
que é o título de socio de honor de la Liga Marítima Española, que me imagino que era o máis que había naquela época. Era como, digo, sería como hoxe un ministerio de María ou algo do estilo. Do meu pai da época. Entón, e ten que ir a estudar fora? Sí, en Bilbao. En Bilbao. Estudiou na Escola de Náutica de Bilbao, porque aquí non había. E despois, cando rematou, traballou, moveu todo para que aquí se crea a Escola de Náutica. Ele incluso foi profesor dou clases de cosmografía, non sei máis. Porque nace a Escola de Náutica aquí, nese momento, primeiro que era na Cidade Vella. Sí, por a Cidade Vella. Primeiro estuve na Cidade Vella, estuve prestado, sei que pasou para o consulado. Para a Casa do Consulado. E despois acabou en, como se chama ese sitio? Non sei da guarda. Despois acabou non sei da guarda. O sea que o teu pai traballa aí, na Escola de Náutica, tamén no que se chamou na Escola de Comercio. En que traballa teu pai, ademais, entón? Despois era de nova contabilidade, había que estaba ali no seu mercado da Guarda, que está a igrexa de Santa Lucía. Na outra esquina hai unha calle que vai para o Palacio de Justicia. Depois ali había un sitio moi grande, era unha concesionaria de automóviles, Neira, que tiña casa central en Vigo. E aí estuve contable moitos anos, hasta que, non sei se cerrou, non sei moi ben por qué, pero... E depois daba clases, ali viñan a casa cando marchamos para San Roque, pois ali viñan por aquí dos alrededores, de Mea, de Santa Cruz, e meu pai lles daba clase para que se examinaran para patrós de pesca. Patrós de pesca, tiñan que non sabían ni escribir, tiñan que enseñar a ler escribir. Mira, vos vivíades en Rubine, non? Cando nacen as En la avenida de Rubine, ainda está a nosa casa ali, arreglaron todo alrededor, fixeron casas todas novas, que outros explicaron. E a nosa quedou ali, posta que non está... O sea, non vive nada, ninguén, ni nada, pero está aí 27, e ten arriba a azotea, unha azotea, un cuarto piso. Era... As outras eran máis pequenas, as casas que había por aí por o lado, de 3 pisos. E ainda están, este que cousa. Ainda dixen ao meu filho, vai por ali, por a casa, fai unha foto que a van tirar. E non a tiraron, ainda están. Non sei por qué. Entón, vivides en Rubine e aí nacedes os... O sea, miña nai decía non, que foi, estrenou a casa. A casa era de Cabanela, esos cabanelas que tiñan establecimientos de comestibles. Con Antonio Cabanela. Que se saliu unha vez a defender a miña nai, porque non paraba. Nós fomos para San Roque, escapamos dali, porque non sei, é insufrible. Un día viñeron ás 4 da mañá a buscar o meu pai, ás 4 da mañá. E resulta que despois, ás 11 voltou, era para preguntar se sabía onde estaban as chaves da Hermandade de Fabra. Ás 4 da mañá, que era cando paseaban. Non estábamos ali en Riazor, que era, claro, era nada, aquelo. Era un barrio, ya era o último. Estaba accesible, non había ali, pois nada, era o último, xa estaba ali a praia de Riazor e todo aquilo era xa o fin da cidade. Esa casa que era de Cabanela, pois as non minerais, a fixeron naquela época, cando meus pais se casaron. Nesa cuestión, ainda que estamos dando saltos, pero non importa que xa... Si, nesa cuestión que dis, donde vivides ali nacedes, ali nesa época en que les traballan, teu pai aparece
asinando ese manifesto, pero tamén en artigos da nosa terra. terra. Era conselleiro, ele estaba en todo, ainda que a veces non aparece por aí moitas cousas, pero era conselleiro de a revista, contas para nenos. Que é isto? Esta é a capa. Sí, a capa destes, sí. Dos contos para nenos, que esta é feita por Cebreiro. Era por eso que non había literatura infantil, o secretario, porque ele tenía alguna cosa. Este é considerado hoxe o primeiro libro de literatura infantil. O primeiro libro que se escribe para nenos e nenas en lingua galega. E parece con este, así, contos para nenos, que ia ser unha colección, ainda que finalmente, supoño por problemas económicos, pois non pudo ir máis. Este primeiro, que ten capa de Cebreiro, e o texto decían que sería de Vicente Risco, non? Ainda que non aparecía o nome. Non sei se fora alguén que foi ali por unha casa de ver, dixo, a Vicente Risco, pero non sei, eso sí que non sei. O que teño, un que teño na casa, meu pai foi o que se editou. Claro, non, por eso digo, editan, sí. Son os editores do que parecía que, e así aparece nalgúna nosa terra como, é dicir, é o primeiro e que ia ser unha colección que finalmente, bueno, pois non pudo sair, hasta onde sabemos. Eu teño un que me regáleme, o que teño eu na casa, me modera Alfonso, o que estaba casado con Pilarita Cebreiro. Me regalaron o conto porque era de meu pai, agradecéndolle a Cebreiro as capas que fixera. Decía eso, o editor. E asinaba Bernardino Varela. Entón, un pouco é o que decimos, eles foron capaces, parece que casi de nada. Non había nada. Pensar nas escolas de ensino galego, en principio tamén se pensaba en túa nai para ir. Pero miña nai non chegou a facerse cargo da praza, porque en aquel entón enfermaron os pais dos dous. Morreron con un ano de diferencia dos abuelos. Entón xa non pudo casar, foi, pero miña nai xa non chegou a esa disputa. Ben, fálanos entonces un poquinho de túa nai. Estudia aquí Magisterio na Coruña e... Sí, estudia Magisterio na Coruña, que era o único que se podía estudiar naquela época. O modista ou maestra. E despois, porque para facer... había que ir a Madrid. Pedagogía. E resulta que miña nai iba a ir, porque sabíamos estudiar, non se valía. Pero resulta que o avó tiña un amigo en Madrid, que era militar, un alto cargo, e eu facía a casa para que se facía cargo da estancia de miña nai ali para que pudera ir ás clases. Amigo, pero resulta que este tiña un fillo, solteiro. E non se podía mandar unha nena a unha casa onde había un home solteiro. E por eso non foi pedagoga, só se quedou en mestre. Aproba as oposicións moi nova e empeza... Empezou no Sanatorio de Oza, nas colonias. Porque houberon as oposicións, pero non se podía presentar porque non tiña idade. Entón estuvo de colonias, que moitas veces en algunos sitios falan de maestra de colonia, non. Miña nai era maestra permanente, era fixa. Tiña a praza. O que pasa que había estado Estuvera que as colonias, porque non tiña idade para facer as oposicións, porque xa nada, xa fixo todo, xa...
Mira unha cousa, traballa ali nas colonias, e crean ela e outras moitas, fai exactamente agora, vai facer tamén 100 anos, a primeira vez que se empeza a falar de que existe a sección femenina das Irmandades en decembro do 18, e aí, nesa primeira, aparece unha nai. E ademais encima como actriz, que me decía Mariñas, Xenaro Mariñas, o escritor, me decía, no te vas a creer que si hubiera dedicado al teatro, hubiera sido una Sara Bernard. Entón era unha actriz de carácter. Sí, por exemplo, na Man de Santiña, pois o papel de noviña, bonitiña, finiña, era Carmen Sanz. E miña nai facía o papel de María Rosa, que era ali, esa muller arrebatadora e tal. Amanda Santiña é unha obra de Cabanillas, porque nese momento o teatro en galego nada, facía algo que facía, que ainda teño por aí na biblioteca do meu pai, traducindo portugués. E non só do portugués, tamén do inglés e do francés. Quen facía iso? É meu pai. Mirade, é dicir, unhas libretas manuscritas onde se está a traducir a vanguarda europea que nese momento estaba escribindo en inglés ou en francés, e o que fan as Irmandades da Fala. Que é do sueco, non sabes? Sí. Porque sería traducido a do inglés, porque o meu pai só non sabía. Pero un pouco que creo que é importante remarcar, non? É dicir, o preparados que estaban, o que foron capaces de facer. Da nada, eso é certo, o mérito que teñía, eso que non había nada. Falamos, traducir do francés, traducir do inglés, o galego e aproveitar o portugués. Porque que defendían eles respecto a Portugal? Mira, ali na Galo, meu pai tiña correspondencia con Xulio Dantes, con esa de Queiroz, me parece que non quería, o sea, non chegou a... Vamos, ten libro, o galego e todo eso, pero estos o sea, mantían correspondencia e teño libros firmados ao meu pai, dedicados de todos os casos. Incluso eles, aparte da idea de ir a unha federación de Galicia e Portugal e tal, tamén na escrita, non? Defendían claro, sí, a ortografía portuguesa, porque a verdade é que estaban moi relacionados. Claro que eso, non había nada, había que facer todo. Entón, botar mando que tiñan máis perto, que ademais era galego-portugués, que non era... Sí, esa era a idea, bueno, tamén que era novidosa nese sentido, defendida por eles, non? A nosa terra nacera no 1907, logo desaparece, pero era bilingüe. Entón, eles sacan no 1916, cando nacen as Irmandades da Fala, volve a aparecer a cabeceira da nosa terra e xa monolingüe en galego e só en galego. Ben, entón é iso, o teatro que son capaces de facer, as relacións que teñen con Portugal, e ser capaces, non tanto de as escolas de ensino galego como contos para nenos, esa idea de que había que crear, de que había que educar en galego, non? Que eles defendían que era de algún xeito moi novidosa, non? Porque o galego, gracias que nos temos que dar, porque foron os que conservaron das aldeas. Os da vila eran os señoritos. Pero claro, de pronto atopamos mestras, profesores nunha escola de náutica, xente preparadísima e que escolle o galego, non? E entón eso era importante para a cidade, non? E para todas as persoas. Foi o comenzo, claro. Mira, falábamos que a nai desde o inicio, non? Está aí, e tamén logo acaban creando con outras irmandiñas, con outras Irmandades da Fala, a agrupación republicana femenina. A miña foi presidenta, e aí
Ela é Amparo Lopejea, que estaba casada con un César Albaján. Con César Albaján. E estaba turnando as dúas. Pero mira, iso tamén era cultural, porque tiña donde está a casa, que la ganga. En San Andrés. Nos almacenes, non me lembro como é. E resulta que ali daban clases as socias. Porque había moitas mestras, non? O caso de Amparo Lopejea, exactamente, todo o día estaban as de Muñiz, que unha das de Muñiz era profesora de piano, pois esa daba clases de solfeo. O sea, tratar de culturizar, non só a idea de republicar, sí, pero facendo un traballo, facendo algo que non había. Importante, importante, non? Mira, e entón sucede que chega o golpe de Estado, non? E todo ese traballo inxente, tan importante que fixeron sobre a lingua, sobre a cultura, sobre esa idea, non? O sea, a idea de que hai que chegar coa educación a todo o mundo, defendendo a todo o mundo, chega o golpe de Estado. Entón, conta tua nai nese momento. Encima perseguido, levaba 18 anos de mestre no sanatorio, con un cese del gobierno civil del gobernador. Queda usted cesada, punto. Fora. Sin motivo, ni razón, ni nada que lo justificara. E tua nai acaba no cárcel. Sí. Bota cantos meses? Estuvo 4 meses, me parece. Pero xa digo, hubiera estado tanto cada vou a cárcel era estuvo 3 días e 3 noites na inspección do guardia, o sea, e meu pai estuvo ali con ela todo o tempo. Resulta que había un rapaz por ali que conocía meu pai, que era xofer de obras públicas. Eso, naquelas datas, non necesitaban xente, persoal, non tiñan, entón eso, requisaban. Bueno, este rapaz estaba ali, requisado, tiña que fazer de xofer o que lles mandaba. Entón, meu pai estuve morando ali. Os policías que levaron a miña nai, porque cando ás 10 da noite dixeron «Váuse para a casa», e dixeron «Madre, non, yo esta hora non vou». Ás 10 da noite era onde te dicían «Bájese» e punto, e pegamos a traseira. Entón, meu pai que estaba falando con este rapaz, pois dixo «Mira, yo soy el que la voy a llevar». Y entonces meu pai dixo «Mira, te va a llevar Fernando». Y dice «Ay, bueno, pues entonces, bueno, si voy con usted, pues yo voy tranquila». Eso, fíjate tú, pasaron moitos muchachos despois isto de miña nai a casa, que fomos para San Roque, que todo lá. Resulta que un día atopámoslo na calle, na rúa, aí na Praza de Pontevedra. Ay, Dios, la pasada de miña nai cando tengo, ay, usted sabe como yo la llevé aquella noche. Dice, ¿usted se acuerda que dijo si voy con Fernando, voy tranquila? Pues los policías me preguntaban, ¿y esa señora es amiga suya? Y yo les dije, no, soy de su marido. Y dice, pues récele usted por el alma. Porque en ese momento están matando a xente. Eso me lo pedito por el medio, ¿no? Eso todo salió de ahí. Mira, e entón o medo que tua nai que colle tua nai no cárcere e ademais que vos pasa aí en Rubín, Elvira? A ver, No, refiérome a que cando antes falabas de que ás 4 da mañá veñen buscar a teu pai polas chaves ou que vos sucedía? Viñan, estábamos os falanxistas, andaban cas escopetas ou mosquetos, donde está a capela das esquerdas. Pois ali estaba o campo de fútbol deportivo. Era un campo, claro, non é o estadio, era un campo de... Resulta que por ali era cando levaban a xente por ali, paseaban, facían mil e unha por ali. E resulta que viñan os
se chamaban os valillas, como os italianos, era a cousa esa de Egipto e de Mussolini. Pois os falangistas iban a facer a instrucción, e viñen con escopetas, con tal, e igual. E resulta que un día vivíamos nun cuarto andar. Todas as escaleiras, pois desde abaixo hasta arriba, hasta que chegaron ao cuarto, a buscar a miña nai. E o que viña comandando esa tropa era un fillo de Cepeda. Un tal Cepeda que era o non sei que dos presidente dos empresarios, o sea, iba contra os obreiros, o sea, era un bicho, esos que había. Entón este viña, chamou, sabe o meu pai, e veo aquí doña Mira, sí, pues vengo a que me corte a cabeza, como dijo, no, iban las manifestaciones, eso non era, iban las manifestaciones pidiendo la cabeza de mi padre, eso lo facían os obreiros, estaban en contra, que era un bicho, era bueno. Y dice, yo vengo aquí que me quite la mía. Y yo, con escopeta, puesto ahí. Y mi papá dice, pues esos señores que es doña Elvira. Y dice, Elvira, venga, pues echamos la pata. Que era unha señora, que non era unha foraxida. E isto, tan armado, tan alboroto, saliu o dono da casa que vivía no terceiro. Nos víamos no cuarto. E no terceiro saliu don Antonio Cabanera, que eu sempre o nombro. Hai moitos que non os nombro, porque teñen familias, a miñas familias, os fillos son xente decente, e para que eles vas a estar aí falando dos bichos dos pais. Pero bueno, a este sempre o digo, porque salió e dijo, que manera de defender, que manera de perseguir a esta señora. Dice, largar de aquí, porque por la cabeza de esa señora respondió con la mía. Bueno, o sea que eso, naquelas datas, era xa algo tan pouco corriente e de agradecer moitísimo. E se encarou co de Cepeda, que viña de Jerezalde, e lle foi, tú, lágrate para casa, que lle hablar yo con tu padre. Resulta que vivía nunha casa dele. El don Antonio tiña casas que alugaba. Este, pues, vivía nunha casa deles. E tú larga que lle hablar con tu padre. Bueno, pero as cosas desas que son aterradoras. Claro, porque ás 2 da mañá e ás 4 non che veñen buscar a chave. Ten que dar explicacións aos mequeteros, de 14, 16 anos, xa non quero. Bueno, a teu pai xa diga a data bastante. o detiveran 2 veces, Elvira. Si, a meu pai unha vez fora porque é inocente. Fai falta ser parvo, resulta que, mira, viñeron depois nos enteramos despois. Resulta que tiraban que a Guardia Civil, andaba a Guardia Civil patrullando por os cais e tiraban. Disparaban e non sabían de onde. Era que era a nosa casa, como era un cuarto andar, pois viñeron a ver, dices que tal, venimos a registrar, que tal e igual. Aí le pregunta, é verdad, lle preguntaron ao meu pai, ¿usted tiene armas? E meu pai, tal cual estaba a entrada esta da entrada, e xa estaba ali unha porta e era a biblioteca de meu pai. Entón meu pai abriu a porta da biblioteca e mis armas son estas. Dice, ay, ya ves que es una persona culta, que tal, pero no importa, tenemos que registrar. Registramos, tampoco no había nada que lo tenía. E marchamos. E resulta que cando xa iban por o terceiro, meu pai lembrouse que detrás da biblioteca para escondido, para que nós non nos mancáramos, tiña un bastón de stocking, non sei sabedes o que é un bastón que ten un ferrucho dentro, que usaba, era do meu avó. E tiña, era moi bon, non era liso, non sabes, tiña, era como bonito, non? Debuxado, sí, feito a navallo, como sea, vale. E meu pai, por medo que nós o atopáramos, xogando, o tiña detrás da biblioteca, pendurado,
o sea, non se vía. E resulta que se había marchado, non revolveron todo mal. Daquela, se marcharon, meu pai de 14, que tiña ali, era o tonto vai do busca. E dice, oiga, cabo, como non consideran ustedes esto arma? E dice, ¿y cómo nos lo dijo antes? No se me ocurrió. Y dice, pues tienes que acompañarnos. E o levaron con os oídos, estuvo 15 días de la casa. Despois, como que miraron e viron que non tiña cousa, pois mandaron para casa. Pero 15 por un montón de historias que lo entregó él. Falta ser paro, o sea, porque claro. Pero eran así, eran buenas personas, eran inocentes. Como se chamaban entre eles, Elvira? A ver, que non temos. Os das irmandades, entre eles, como se chamaban un a outro? Non se chamaban irmáns, Choín e eu a ti, É que xa sei. De un tal barullo que xa non sei por qué. Que me decías eso, que entre eles se chamaban irmáns. Entre eles se chamaban irmáns. Mira unha cousa, canto tempo pasa de medo desas chamadas sin sair da casa? 10 anos. Estuvo 10 anos sin fíjate, os veciños de enfrente, que eran además, vinieron a ter a miña nai, porque miña nai nacera a casa de baño, no balneario que había no balneario. O sea que dali de toda a vida, conhecida de todos os lados. E resulta que lle decía, non sei, pero a ver, pues me fuera... Que as veciñas vían que eran... Y menos mal que es prudente, que ni a la fortaleza somos. ¿Sí? Es que non te parecía normal estar morta de medo. ¿En serio? Y entonces decidides marchar. Decidimos, teníamos a casiña ali en San Roque, que teníamos arrendada, porque San Roque non era nada, era un barrio de mariñeiros. E cando foi así, pois, de día e de noite, ás 4 da mañá, había eso, che digo, buscar a meu pai para que dixera onde tiña as chaves da irmandade. Bueno, xa era gana de morar. Sí, de meter medo. Entón, pois, eso, e aparte que non había soldo, estábamos comendo o que tiñamos aforrado, e cando se acabara, pois, a ver, íbamos a ter para a casa. Entón, pois, decidimos ir para San Roque. E ali tua nai empezou a... Si non, ainda tardou moito. Miña nai non empezou a traballar como porque depois meu pai daba clases, facía iso de preparar para os exámenes dos marineiros, de patróns de pesca. E resulta que así, despois cando rematou a cousa, daba clases ali tamén na casa en San Roque a persoas maiores, xente que non sabían ler, como naquela verdade, que estaban mellor axudando aos xentes de San Roque que tiñan fincas e tiñan tal. Entón, estos viñan das aldeas de fora e non sabían ler, aprendían a ler cando facían o servicio militar, non iban á escola e nada. Entón, estaba a clase meu pai polas tardes, de noite, como fora, bueno, así. Mira unha cousa, ali en San Roque, bueno, e antes xa, vos coñecistes, teus pais coñeceron a Castelao, a Ramón Cabanillas? Sí. Bueno, como conocer, xa os conocían de antes. Sí, de antes, si non, San Roque non, San Roque Castelao non vai, non. Que vamos a ser, xa conocían de antes. Pero despois, mira, xente que había estado represaliada na casa, pues viñan a facer tertulia con meu pai. Tiñamos a horta, non sabe, tiña unha muralla de 5 metros, estaban aí pechadas. E viñan a pasar aí as tardes. Falabas de Xenaro Mariñas. Viña Mariñas, viña Vilar Ponte o Ramón, que depois vivía en Viveiro, pero depois viñeron aquí
viñera para Coruña. Non sei, todos os que había por aquí. Uns que tiñan unha óptica sai, pero non se chama non se chama esta calle que vai para o cantón de Praza Pontevedra. Juana de Vega. Non coñezo ni as ruas da miña cidade. E entre eles, tiñan unha óptica que eran mestres tamén. Eran novos, eran máis novos que o meu pai. E tamén os quitaron os empregos. Un deles era, cando o quitaron o emprego, aproveitou e fixose óptico, xa era mestre, seguiu. E tiñan unha óptica ali en Juana de Vega, que ainda está, agora non sei de que era. Pero esos eran tamén amigos dos meus pais. Iban ali as 3 cruces de San Rey. Bueno. Estou dando a lata demasiado. Non me pagan. Logo que poidan preguntar, pero se cadra xa unha última cuestión que foi un pouco tamén polo que empezamos, pero para pechar nos. Decías, non, que túa nai queda asignada, a botan, ten que acabar dando ali clases particulares e que nunca volveu nin... E entón tiña un pouco que ver con esa idea de que algunhas das persoas finalmente poideron volver a coller a súa praza, bueno, pois... Non, que era tiña xente que estudiaron con ela. Arias Andreu, que fora ministro de Educación, pois as mans estudiaron con ela. Non pideu a nadie, non fixo... Creo que además está... Eso que xa choín decir outras veces, non? Como vou pedir eu perdón, son eles que me teñen que perdonar a mí, non? Logo, aqueles que queirades, que ainda non o coñezades, a sección femenina das Hermandades da Fala, o ano é ao redor de 1920, fai tamén un manifesto que está en español, porque responde a un manifesto de mulleres españolas, non? Ela se titula Habla la mujer gallega, respuesta a un manifiesto, como se titula. Entonces dice, estos días anduvo por algunas columnas periodísticas un manifiesto de la Asociación Nacional de Mujeres en el que se pedía el concurso de las mujeres españolas en frente de los que quieren independizar a Cataluña y Vasconia. El manifiesto trae firma de mujer. El estilo es de la pluma de un hombre, perteneciente sin duda a esos centros oficiosos encargados de suministrar el tópico a la conciencia popular para envenenarla cuando han planteado alguna cuestión de importancia nacional. Y dice, nosotras mujeres gallegas que no figuramos en esa asociación nacional no queremos ser sordas a esas voces y claramente, dignamente vamos a definir nuestra actitud ante las aspiraciones autonomistas de Vasconia y Cataluña. Entonces, bueno, van contando, ¿no? Y la unidad, logo temos aí para todos, se dice, pero señoras, ¿qué es España, esa vuestra España que veis en peligro de perecer tan pronto? Se manumitan sus siervas, ¿estuvo alguna vez unida de hecho? Esos pueblos sometidos a su férula, sometidos a sus gobiernos oprobiosos y al arbitrio de sus políticos inmorales, degenerados y de cultura fósil y retardatoria. Es que tanto en lo espiritual como en lo político hubo alguna vez unión entre esta Galicia ultrajada, trabajadora y noble y esa Castilla verbenera, ociosa y taurólatra, tan difícil de decir a palabra. Entonces, bueno, a verdade é que todo un texto que sale de aquí, das Irmandades da Fala, en da que vi enxerar Irmandades da Fala de Galicia, sábese que foi escrito polas mulleres das Irmandades da Fala da Coruña, non? Entón, bueno, dice, los pueblos cansados de pedir justicia llegan a exigirla en una exaltación de su dignidad y su derecho. Galicia no espera nada de Madrid, de sus gobiernos de pandillaje ni de su política torpe y mezquina. Ha vivido largo tiempo en el olvido y aún en el desdén, en la más absoluta de las postergaciones, y nosotras, ante el inicuo abandono, hemos vertido muchas lágrimas, sin la solidaridad de un corazón amigo, mientras vosotras, señoras, os sentíais halagadas en esa
Teresa Suárez, cortesanas acaso del brazo de quienes nos reducían a condición de esclavas, o repartir sonrisas desde los palcos de las taurinas fiestas nacionales. Eles contra a tauromaquia o tiñan claro, non? Que decía Castelao, lástima de bois. Esa era a idea. Bueno, moitísimas gracias, pero temos que estar aí un pouquiño, que seguro que teñen alguna, pero mil gracias. Bueno, vou falar. Pois ben. Vamos a ver, Elvira e a nai, espera, que eran os Juanes, me parece que eran a viñan todos á noite. Sí. Entón, hecho, eu somos alumnos de... Non hecho que está aquí. Alumnos e tienes parentes. Tamén é parentes. Tienes parentes que a súa nai era curmán de niña. Exactamente. É así. Pero, bueno, quero dicir, fomos alumnos da nai. E a mí, de noite daban clase que dixo era, aos mariñeiros, a xente de San Roque, pois, había moita xente de San Roque, de toda a parroquia de Bisma. Vamos a falar claramente porque era así, Pirureiro, Loureiro, Boreiras, Bens, de toda a parroquia de Bisma viñan a escola de Doña Elvira. E viñan os homens de noite, os cativos íbamos de día, os homens viñan de noite, e a xente normal. Pero a min sempre mantuvo na cabeza, e non fai moitísimo, non fai tantos anos, que descubrí, dice, pero quen coño iba ali, que se reunían ali no comedor, según entrabas a Arqueado, onde viñas o noxo de Pequín, Parou outro día e ainda non vim posto andar, pero ainda anda. Sí, non xo sei. Era da boba do meu avó. Entón, a mí me andaba na cabeza quen eran aqueles persoaxes, eran os cativos, que iban ali e se xuntaban con eles, con Doña Elvira, mes con Don Bernardino, a falar das súas cousas e falar en cabeza. Entendes? Ali no noso barrio sempre falamos en castelán, non haremos. Pero vamos, somos un barrio que temos moito que agradecer a familia Bau Varela, a Doña Elvira, a noso marido, porque nos axudou a todos en todo o que puderon. Cobraba unha cantidad moi módica por ir ás clases, o que non podía, non pagaba, e outros pagaban cando podían, e outros quedaban a deber, e outros pagaban a mitad do que outros. Era así, non teño máis que dicir. Son agradecimientos a ela, escribíamos nunhas mesas de pino, tinteiro, e sentábamos nos nosos banquiños. Cada un levábamos o noso banquiño, nos sentábamos no banquiño, sabes? Ali onde daban a clase. Moncho, se nos esgallaba la pluma. Exactamente. Plumas de gallo. De gallo de las outras que tiñamos en Esgalló. Era como de Aladoa, ¿no? Bueno, fálate un pouco. Se me esgalló. Conta un pouco, cando nos leíamos o Quixote. A ver, conta un pouco tamén. A ver, falaches do pai de Elvirita, Elvirita, Elvirita morrerá con 92 anos, sigue siendo Elvirita. Para non ser aquí, para non ser. E falaches da nai, pero esqueces a Bernardino Julio, Choco. Tamén nos deu clases, polo día e pola noite. Seu irmán. Sí, efectivamente. Bueno, pois hai que acordarse de todo. Bueno, me olvidei. Xa estás ti para acordarte. Exactamente, ya estás tú aquí para remachar. Para remachar el carabo. Que tería sido deste país esa xeración tan preparada, tan interesada, tan que sabía da importancia da educación, da cultura? E outra cousa que usted non recordou moito así. En San Roque estaba a escola, a nosa escola, e logo había escola pública. O curioso era que a nosa era de pago, como ben dixo o Moncho, cada un pagaba cando podía, pero era pagando. E logo estaba a pública que era gratis, sobre todo para as autoridades. Os fillos deles teñen prioridade. Pero o curioso é que aquela escola nosa
viñan os fillos de militares, de guardias civiles, de policía, viñan todos na escola republicana, como eu chamaba eu, pagando, e non iban a outro que era gratis. Estaba valeira, non tiña... De botar un valor, sería por algo, verdad? Que Tiña ten a aula cando todo o mundo debe. Tiña tamén unha explicación. E sabes que era un animal, e vamos a falar claro, que os fillos dos... Paso los muertos, xa está. Bueno, xa está, vamos a avisar. Vamos a avisar. Estudiamos na enciclopedia, leíamos o Catón, a enciclopedia de primer grado, segundo grado, grado superior, da Mau Plas. Depois chegamos... Da Mau Carles. Da Mau Carles Plas, da teño aquí. No Europa, no Países Bares. No, o primeiro era España, mi patria. España, mi patria. Ese tamén, que aí foi onde conocimos Sofía Casanova, non ir a falar dela. De Sofía Casanova foi onde vin, o que falaba de aquí da Coruña como escritores, falaba dela, da Pardo Bazán e de Franco, non falaba de máis. Era os personajes importantes da Coruña. Os outros que poderan ser personaxes importantes... Non te interesa, non te interesa. Xa acabaran con... Tivemos moita sorte, non? Porque non éramos nada especial e algo sacou o virito de nós. Oite, hai unha cousa que teño... Ti te acordas cando ti tocar a Alexio, che trouxe unha vara de bola? E ya estrenache ele. E lembro-me que unha regra que estaba aí e meteu o cupo. E que complicado é que este, vamos a probar contigo. E eu tenho o pai o pensador. E lembro-me de morte. Non sabes, eu conto aquel do paxarito, que se do conto ese era... Rodrigo. De meu pai, o Rodrigo. Rodrigo. Un merlo. Sí. Que meu pai asumiaba como un merlo. Sí. Eu non sei. E ti imitaba, non? E viña. El día que decía que o paxariño, o cantar, decía, me chamo Rodrigo, cho digo, cho repito. Sí. Eso era o que de meu pai. E eu non sei que contábanos a eles na escola. Un día os carralexos, lembras? Os carralexos. Pois estaban xogando por ali e ven un deles pola tarde e me dice: Emilita, fulanito, non sei que, me vou a acusar. Estaban tirando piedras, non sei que tal. Dice, bueno, non é Emilita. Sí, non sei o Rodrigo. Dice, bueno, pues a mí no vio que estaba en la higuera de la señora. Eso é para, como digo os americanos, isso de gustos. O sea, eso é para anotar aí. Pues el vino vio que estaba na higuera de la señora Antonio. E Brita, ainda hoxe polas mañás, cando mergo e salgo así a horta, ali no Rubén, digo, Piliña, fixeche o té, xa está aí Rodrigo. Piliña sabe quen é Rodrigo. Pues eso foi cosa de meu pai, que nos día a nós cando éramos chicatillos. E ven un mergo por ali Rodrigo. Meu pai imitaba tamén o asubío, que viña no despertar a ventán ali en San Roque. Viña a peitear ali no cristal. Os tiña máis claros. Bueno, ali estabas máis cerca da natureza. Habrá que velo así nese sentido positivo de acabar E eso. non sei cando víamos un mergo. Rodrigo, Pero va a decir el ministro. Chaval, non fagas eso, que está aí Rodrigo, que vai a decir el ministro. Rodrigo e el hermano de Rodrigo. Discurso de decirnos que nos conocíamos todos por os alcumes. Porque si non, non daba, como non somos dos alrededores, non entendes? Non somos da cidade. Entonces, íbamos por Souto, cal Souto. Fulano, tal, lle dicías o alcume. Soutos hai moitos. Monchito era el del estanco. Exactamente. Monchito era do estanco. Sí, Monchito.
Ahora, calquera le chama Monchito. Oye, pois me chaman todos os cativiños así de pequenos, me chaman Monchito. Os fillos os netos dos meus compañeros. É que é así, son así. Si, eso é que non ten así. Cando era cativo non despintaba por altura. Era normal. Bueno, Elvira, Que? é un placer escoitarte. Sinto de Nada, escoitarte. Nada. Eu así que me tiran de... Ojalá vai todo. A verdade, por lo que ten de memoria, por esa vida que foi capaz de guardar o que foi Bernardino Varela do Campo e o que foi Elvira Bao, porque ela conta a importancia do feito nese momento. Maceiras. Elvira Bao Maceiras. E meu pai, Bernardino Varela do Campo, que foi, non sei que houve outro, non vi ningún outro, que galeguizou o apellido. Que ele firmaba sempre Bernardino Varela do Campo. Do pequeñito. Sí, o sea, así me parece, bueno, non Sí, sei por nese aí documento Bernardino Varela non aparece, pero noutros que sí que vin aparecía Bernardino así. Varela do Logo, a preposición e logo campo, non? Ese valor que les Era a dieron. contracción de o. Sí, Deo pequeñinho. Entón, esa idea da importancia que les dieron á lingua e á cultura, capaces de chamarse entre eles irmáns, de traballar sempre polo ben de todos e que, desde logo, o fascismo destruiu iso e por iso decimos a veces nunca les poderemos perdonar porque este país sería outro se eles. Entón, mil grazas, collede, levade o que irades, grande, pequeno, estades todos convidados o mércores da semana que ven, mércores día 28, 7:30, tenemos aquí un historiador para falar do que significou este documento que xa vos digo, igualdade de homes e mulleres, desaparición das diputacións. Mira, debadesme permitir que para rematar vos diga a parte como ele remata o propio manifesto. Son chegados os tempos de erguer a alma e o pensamento de Galicia e sobre todo a súa soberanía completa e sin cativeces. Nisto non caben discusións. Galicia ten dereito, un dereito fundamental a ser dona absoluta de si mesma. É dicir, 100 anos despois, aquí seguimos, aqueles que non asinarades aínda nesta plataforma que é Vía Galega, se queredes entrar, así viagalega.gal, ali pidemos os datos, un pouco de apoio, unha plataforma que só ten esa mesma idea, a plataforma en defensa dos dereitos nacionais de Galicia. É dicir, a idea é aquel que cree que Galicia é unha nación que ten dereitos e que compre facer ouvir a nosa voz. 100 anos despois... Pero chegar a onde estamos costou sangre, sudor e lágrimas. Se quedaron por o camiño. Como digo os italianos, que va piano, va lontano. Estas cousas, verdade, Brita, son como os verbos, teñen tempo e modo. Hai que ser no momento adecuado e da forma procedente. De calquera xeito non, porque, insisto, costou sangre, sudor e lágrimas. Así que, andemos piano, pero firmes, pero... Ahora estamos onde estamos. Pero costou chegar, Non, costou chegar que a algúns lles costou a Que vida. costou a vida. Quedou moita xentina no camiño, cuidado. Vamos a modirnos que, despois de todo, como digo en francés, es viva a libertad, pero... Pois, viva a liberdade, entonces. Gracias, Elvira. Gracias.